Ola a todos, hoxe vou vos a facer un pequeno barrido pola páxina para que vos situedes e vexades como funciona esta páxina este ano. En caso de que teñades algún tipo de dúbida, xa sabes que podes contactar comigo en calquera dos medios. Unha vez que poñedes o voso usuario e o voso contrasinal, saevos esta páxina, a páxina do primeiro curso de 2020-2021. Aquí ao comezo temos os distintos pasos que nos realizamos todos os días na asamblea diaria. Se algún día vos quedades na casa, recomendo vos que, se tendes a oportunidade, o fagades cos nenos, xa que é moi importante que todos os días repasen días da semana, meses do ano, e tamén aprendan a situarse un pouco no calendario. Se baixamos un poquinho máis, ides a topar aquí un apartado, antes das distintas materias, de información para comezar a traballar. Este apartado de novas das actividades vai ser fundamental, xa que en caso de confinamento será aquí donde vos vai dicindo cales son as actividades diarias que vamos a facer. E aquí abaixo ides a ter unha serie de tutoriais como que agora vou a subir, pois de cousas básicas, de como manexarse pola páxina, de como subir un arquivo e demais cousas. Se comezamos a baixar, ides a ver que temos aquí o apartado das linguas, que o temos xunto, xa que en primeiro de primaria consideramos que a lectoescritura é fundamental nambas linguas e que o traballamos á vez. O apartado de matemáticas, o das ciencias e o de valores. Este apartado de valores, como sabedes, será solo necesario para os nenos que van a valores. E aquí abaixo temos un último apartado que é cando quedamos na casa. Vou a explicar este último apartado e despois explico o funcionamento do resto. Cando quedamos na casa é un apartado, por exemplo, se en algún momento temos que estar unha semana na casa por calquera motivo, eu vou vos a subir as actividades que facemos no cole diariamente en este apartado. Este apartado só vai estar visible cando suceda iso. Non vamos a ver todos os días o que facemos na clase. Por exemplo, se un día Pepe se queda na casa, será en este lugar donde vai haber as actividades que estamos facendo no cole e, polo tanto, que as pode facer el na casa. O resto de apartados teñen todos a mesma estructura. Teñen unha parte de recursos e unha parte de actividades. Os recursos son diferentes vídeos, explicacións que vamos subindo sobre as cousas que vamos vendo en clase e que son moi útiles que diariamente vexades cos nenos, tanto para que eles repasen como para que vos tamén vexades o que estamos vendo na clase e o xeito no que o estamos vendo na clase. Diariamente ou semanalmente iránse subindo diferentes recursos. E no apartado actividades será o apartado no que vos teñades que subir algunha tarefa, sempre cando vos la pida. De momento vamos a empregar única e exclusivamente o apartado de recursos, que será a reproducción de vídeos e algunha actividade esporádica que vayamos poñendo. E con isto quedaría explicada a aula virtual. En caso de que me quixeras mandar unha mensaxe pola aula virtual, se vedes aquí arriba, neste bocadillo, teríades a opción de mandarme unha mensaxe. Espero que quede claro e calquera dúbida xa sabedes que me podes contactar ou preguntar calquera cuestión. Un saúdo.